A antiga fábrica de conservas Godai volveu bulir hoxe de actividade grazas ás novas tecnoloxías. Hai tempo que o edificio foi reconvertido no Museo da Conserva polo Concello da Illa de Arousa, que aposta por traer o pasado ao presente. Entonces apostouse por as novas tecnoloxías a través de hologramas en gafas de realidade aumentada, para que se vise todo o proxecto e dar así un valor engadido ao que é o noso patrimonio cultural. Unha ollada cara ao mar é o nome do proxecto. Quen se equipe coas gafas de realidade virtual poderá presenciar como traballaba a fábrica nos seus anos dourados, ou, por exemplo, coñecer a antiga furgoneta que empregaban ou o aspecto do peirao. Do que se trata é saltar ao pasado e, sobre todo, que viran in situ as mulleres e homes que traballaron aquí, que proben as gafas e que vexan se está realmente, si se compaxina coa realidade que eles viviron. Este mediodía foi a súa posta de longo, fixo ademais en complexos e ante os xuíces máis duros que podía ter os antigos traballadores da conserveira. Eso foi un nova máis, Eu cando vin, todo me alegrou, pero cando vin o coche, din un grito, dixen, ai, cachonda, pero así mesmo me saleume de aquí mesmo, da alma. Bien ben, a merda ben, vin todo o empaque que había aí e todo está moi ben. Feito o apartado tecnolóxico, só quedan os flocos burocráticos para que estas gafas permitan ollar cara ao pasado a todos os visitantes do Museo da Conserva. Vas vendo as cousas, non? Empezan así, que vas vendo, ampliando, alucinas, parece que estás dentro do mundo ese, ves todo tan clariño, tan ben, a verdad, emocionante. As gafas xa están listas, están dispoñibles. Que pasa? Que estamos esperando a mudar que vaya a pleno do cobro da utilización das gafas. Entonces, no momento en que este aprobado, as gafas xa están en activo. No caso de que o centro de interpretación este pechado, sempre poden solicitar unha visita guiada coas gafas ou sen elas a través do teléfono e no Museo da Conserva. A iniciativa xa foi dada a coñecer polo Concello na pasada Feira Internacional de Turismo, Fitur, celebrada no mes de xaneiro en Madrid.